O primeiro paso dun tempo novo. Así definiu a portavoz do Goberno o primeiro cambio para a reorganización municipal. O Concello quere crear unha administración eficaz, aberta e clara, e para conseguilo nomeará nos vindeiros meses 3 direccións xerais. Ter unha administración pública que funcione como un reloxo suízo. Eso que queremos, que a administración sexa un mecanismo perfectamente sintonizado e que cumpla as expectativas, porque temos retos e desafíos por diante pois moi potentes. O Concello, que conta actualmente cun director xeral na área de urbanismos e servizos xerais, quere sumar 3 áreas máis: a de mobilidade, a de protección cidadá e a de recursos humanos. O posicionamento internacional da cidade ten que ver moito coa área de mobilidade, que é unha área pois transversal que non só afecta a un servizo, sino que afecta a moitos outros servizos. Doutra banda, tamén creíamos que era importante crear unha figura, dai a Dirección Xeral de Protección Cidadá, que coordine os bombeiros, a Policía Local e a Protección Civil, que polo de agora funcionaban ben, pero creemos que era necesaria a coordinación porque xa non nos vale que funcione ben. Nós o que queremos ir neste mandato é cara á excelencia. E para avanzar cara á excelencia é necesario pois un perfil deste tipo que coordine, entre outras cousas, estes servicios. Ser funcionario do Grupo A1 é o principal requisito para converterse no novo director xeral de algunha destas 3 áreas. Anabel Gulías asegurou esta mañá que as negociacións xa están en marcha e que a intención do Concello é que sexan persoas da casa. Afortunadamente, dentro da casa temos uns vimbios maravillosos e dentro desta escala temos persoas que estamos seguros e seguras que van a facer estas tarefas ou este traballo dun xeito exemplar. Estamos negociando coas persoas que creemos que poden afrontar este reto. E de esas negociacións, pois haberá algunhas que fructifiquen en 2 días, haberá outras que fructifiquen en 3 días, e entenderedes que asumir unha área como recursos humanos nun concello como Pontevedra e cos desafíos e co complexidade, pois é un tema que ao mellor se resolve nunha semana ou en 15 días, vale? Esta nova medida, que segundo a portavoz do Goberno non suporá un gran impacto para as arcas municipais, terá que ser aprobado no próximo pleno da corporación. A intención do Concello é que as 4 direccións xerais estean traballando a pleno rendemento no mes de setembro.